Ola, benvidos a 30 Consellos. Hoxe imos falar de onde imos buscar as ofertas de empleo. Imos aló. Se Mahoma non vai á montaña, haberá que poñerse mans á obra. Antes de buscar, temos que saber de que queremos traballar. En que sector? Cocinero, cocinero, aprovecha la ocasión. Que el futuro es muy oscuro, que el futuro es muy oscuro. Ay, trabajando en el carbón. Imos a numerar onde atopar. Atentos. 1. Consultar no xornal. No xornal temos un apartado de ofertas de emprego moi variadas. Hai que mirar ben porque hai de todo. 2. Páxinas web, portais de empleo e redes sociais. Navegando por la red, navegando en internet, navegando yo te encontré. 3. Mirando semanalmente os boletís de ofertas. Por exemplo, a da Axencia Local de Colocación, o da Cruz Vermella, o da Confederación de Empresarios. Hai que ser pillamans porque en cada un abona un sector. Temos que atender ao noso. 4. Visitando bibliotecas públicas, puntos de información juvenil, centros de orientación laboral, oficinas do Servicio Público de Emprego, Axencia de Colocación, empresa de traballo temporal. Haiche que facer un turismo, imos facer unha boa peregrinaxe. Iba de peregrina y me cogiste de la mano. 5. Estar pendente de anuncios, escaparates e tendas. Por exemplo, nos comercios poñen cartéis cando necesitan personal. E a estas alturas estades pensando canto traballiño para encontrar un traballo. E que, amigiño, sí, pero vaquiña polo que vale. 6. Preguntando á nosa orientadora, que para eso lle pagan. E así de sinxeliña é a lista. Con tanto esforzo, malo será que non atopemos traballo. Ou que? E nada, moito ánimo e moita sorte, que nestes tempiños boa falta fai. Estad atentos ao canal de YouTube de Dan Galicia. Unha aperta a todos.